Hola, ¿qué tal? Amaya, Amaya Valdemoro. Ti a mí non me conoces, pero a ti sí. Teño disfrutado moito, moito contigo, cos teus partidos de baloncesto. Agora véndote, comentando a NBA, os partidos. Nada, quero che desexar moito ánimo, moita, moita forza nese reto de facer o Camiño de Santiago. Cando chegues ao Obradoiro, preguntas por Federico Pérez, e se non estou eu, iránche dar recado da miña parte, pero eu estarei ali esperando por ti para saudarte. E eso, moito ánimo, moita forza, o camiño fais andando, eso é así, e vémonos no Obradoiro, vale? Ánimo, Amaya, forza!